fin de semana non hai excusas. Con bo tempo, coa celebración hoxe do Día do Orgullo e mañá de San Pedro, traemos eventos dabondo para elixir. Así que, como sempre, póñanse cómodos porque comezamos. Comezamos a senda cultural en do Café Moderno a Fundación de Pontevedra. Aquí está disponible a mostra Como me presento. Seguro que moitos de vos lle coñecedes, é Luís Tosar, pero seguro que ninguén o coñece a él. É un rapaz con trastorno do espectro autista. O obxectivo desta mostra é facer visible os colectivos máis invisibles. Esta exposición convídanos a reflexionar sobre a imensa fenda entre os perfis socialmente moi expostos, é dicir, os personaxes famosos e as persoas invisibles e ignoradas socialmente, que neste caso están representados en persoas con trastorno do espectro autista. Este proxecto quere favorecer a incorporación de persoas e colectivos en situación de vulnerabilidade social, a creación e ao consumo cultural. Nela participaron, por exemplo, o cociñeiro Pepe Solla, a cantante Sés ou o actor Luís Tosar. A mostra pode visitarse de xeito gratuíto no Café Moderno de Pontevedra ata o día 13 de xullo. Para a seguinte exposición temos que achegarnos ata Vilagarcía. Ali inaugurouse a mostra A Irlanda de Plácido Castro. A Fundación Plácido Castro inaugurou esta exposición na Sala Antón Rivas Briones de Vilagarcía de Arousa. O obxectivo desta mostra é divulgar o relato literario e fotográfico da viaxe do escritor galego a Irlanda. En total, esta exposición está formada por 45 fotografías tomadas por Plácido Castro no ano 1928. 45 fotografías que enamoran a todos os que se achegan a velas. Antes de rematar coas exposicións, temos que recordar que esta fin de semana é a última para visitar os fondos bibliográficos da Fundación Valle Inclán no concello de Vilanova de Arousa. A maioría dos fondos que a Fundación Valle Inclán ten na Casa Museo do Cuadrante son publicacións do autor en diferentes linguas: inglés, francés, alemán, italiano ou holandés. Unha exposición gratuíta e disponible para todos os que se queiran achegar a Vilanova. Mañá rematan os paseos pola Pontevedra literaria. Tras os paseos con Carlos Aurelio López Piñeiro e con Carlos Taboada, mañá esta cita rematará con Lourdes Maceiras como guía. O tema principal deste encontro será Camiñando polo noso eido. As persoas interesadas poderán inscribirse a través do enderezo pontevedraliteraria@gmail.com. As prazas son limitadas, 50 por percorrido. Imos agora cun encontro literario. Jorge Liñeira presenta mañá o seu libro La cultura como reserva india. Jorge Liñeira repasa neste libro 36 anos de políticas culturais en Galicia. Na obra fai referencia, por exemplo, á cidade da cultura ou á catástrofe do Prestige. Ademais, o autor tamén reflexiona sobre o conflicto identitario, a necesaria feminización ou a hipótese dunha cultura de transición de Galicia. A cita é o sábado na Libraría Paz de Pontevedra ás 12:30. Tras a presentación do libro Invisibles na Casa da Cultura de Ponte Caldelas, mañá chega a representación teatral da mesma obra no Colexio Córdoba Ullosa. Invisibles é o relato de 7 historias reais de vítimas de violencia machista. Con este fío conductor, a escritora e periodista Monse Fajardo quiso visibilizar a violencia que pasaron mulleres como Eva, Mariluz, Tina, Ana, Irene, Marga e Begoña, as protagonistas desta obra. A representación teatral recibiu varios premios dende a súa estrea e mañá chega a Ponte Caldelas. A cita é no Salón de Actos do Colexio Córdoba Ullosa ás 9:30.
Pasamos aos concertos. Tras o éxito da primeira edición, esta semana chegou a Vilagarcía o Festival Internacional de Música Clas Clas. Dende onte todos os rincóns de Vilagarcía soan a música clásica. A programación da segunda edición do festival prolongarase ata o 6 de xullo. Mañá hai dos grandes citas. Pola mañá no Salón García, ás 12:30, haberá 3 concertos gratuitos onde os asistentes escoitarán obras de Mozart ou Chopin. Pola noite o escenario será o Pazo de Rubiáns. O domingo continúan os concertos, tamén no Salón García, con Schumann e Brahms. Un evento para todos os públicos que converterá a capital arousá nun referente no mundo da música clásica. Xa comezou o verán e con el chegou a Pontevedra a programación de actividades do local de música. A primeira será mañá, co Serán de Tralla. O skatepark de Mollabao converterase mañá nun escenario. Nel intentarase conxugar o deporte e a música para crear unha gran festa. Os grupos que pasarán por este evento serán Dabelal, Daquela, Deliria Drama, Esa Galera, Fus Faces, Longfile, No te puto pilles, Pronceso Norte e Sabás Wolf, unha actividade musical que comezará ás 6:30. E para rematar a senda, se falamos de verán e de música, temos que falar, sen dúbida, do Náutico do Grove. Por el pasará mañá Maneiro. Tras a súa trayectoria por grupos como Heredeiros da Cruz ou Joven Blue, Javi Maneiro quiso lanzarse en solitario. E tras conseguir numerosos éxitos cos seus anteriores traballos, mañá ás 8 chega ao Náutico do Grove para presentar o seu último álbum, Acaricia Mil Arrugas. Del forma parte a canción que estades a escoitar, El baile de la victoria. Sácame a bailar desnuda esta noche, tus besos conmigo. Ahora no hay quien pare, prometo rendirme llegando al ombligo. Sácame a bailar desnuda esta noche, tus besos conmigo. Ahora no hay quien pare, prometo rendirme llegando al ombligo. E ata aquí a senda cultural. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.